Un café en Ames, con Seu Bermúdez. Hoxe quedamos para un café en Ames con Noelia Pampín e Álvaro Liste, socios de Serea Films xunto con Iván López Jimeno. Serea Films é unha produtora audiovisual de cine independiente, afincada no concello de Ames, que se dedica á produción e realización audiovisual para cine, televisión e plataformas digitais. O seu obxectivo é crear proxectos de cine, documental, ficción e televisión que impacten, entreteñan e enriquezan o público. Benvidos, Noelia e Álvaro, moitas gracias por estar aquí. Hola, Seu, encantado, moitas gracias. Gracias, Seu. Gustaríame, antes de empezar a falar da produtora, que nos contarades como foi a vosa vida profesional ata a creación de Serea Films. Pois é unha feliz confluencia de anos de traballo de forma independente ou individual de un grupo de personas que sempre coincidimos e que pasada esa época de pandemia na que tivemos tanto tempo para pensar cousas, alguén dixo: por que non nos xuntamos e facemos un proxecto común no cual darlle forma aos proxectos que queremos facer os propios e recepcionar ou recibir proxectos que consideremos interesantes? Pois ese foi o motivo. E que experiencia tiñades cada un? Bueno, Sí, Noelia... Bueno, son actriz a partir dos 40 anos, porque sí que antes adicábame traballaba de contable dunha empresa de medio ambiente, pero sí que o tema das artes escénicas, a escritura, o audiovisual era algo que sí sempre me atraíu moitísimo. E a partir dun determinado momento apunteime a unhas clases dun taller dun obradoiro de cabaret no Concello de Oleiros, e bueno, foi todo un pouco rodado. Despois, cando coñecín a Álvaro e bueno, con esta proposta de montar produtora, pois foi casi natural, sí, o sea, non foi nada como pensado e organizado e buscando a corto ou longo prazo. Foi saindo todo de un xeito moi natural e, bueno, e ata agora no momento que estamos. É como mellor saen as cousas, non? Parece que vai fluindo, non? Como un río, sí, que vai atopando o seu espacio e que chega ao tomar. E cal foi o voso impulso inicial para poñela en marcha? Que soños, que expectativas tiñades con ela? Pois mira, estábamos, creo que sería o ano 21 aprox, un anterior socio que tiñamos, que Uxío Novoneira, o fillo do poeta, chegounos con un proxecto de un rapaz moi novo que estaba rematando a carreira de comunicación e que quería facer un documental sobre Xela Arias, que resulta que era a súa tía. E dixo, falei con Iván e dixo: mira, por que non facemos algo en torno a isto? Decidimos iniciar o proxecto e na metade do documental da rodaxe dixemos: oye, seguramente haxa que dar forma e base e credibilidade a isto, porque nós como empresarios audiovisuais independentes, pois moitas veces non tes unha entidade, un nome ou un currículum detrás que o avale, unha trayectoria. E se este proxecto, que parece que ten moi boa pinta, o anexionamos a unha produtora, o metemos dentro dunha produtora, pois seguramente sexa o inicio de algo bonito. E así foi. O sea, o ano seguinte xa directamente pois completouse a rodaxe e foi todo sobre rodas. Cumpriuse o obxectivo, non? Sí. Ata o día de hoxe. Sí. E na vosa trayectoria, que se queredes entramos aí un pouco máis en detalle, ganastedes un premio Mestre Mateo. Sí. Que vos supuxo este recoñecimento a nivel profesional e persoal? Pois, sen dúbida, como todo calquer tipo de premio, sempre unha confirmación de que algo estás facendo positivo, que aporta algo á sociedade, que seguramente sexa falando de arte e de cousas que se fan de cara ao público, moitas veces o de poñer valoracións de primeira ou segunda obra, pois a veces un pouco non diría feo, pero sí que é inexacto.
pasa moitas veces, pois, nas galas de premios ten sucedido con obras que ao mellor non necesitan tanta promoción, e sempre poño o exemplo da película que La La Land, o ano que ganou o Óscar, e que de repente no minuto, nos 30 segundos despois dixeronlle, non, é que foi un erro, realmente ganou Moonlight, que é unha película que pasou casi desapercibida para o gran público, porque La La Land non necesitaba ao mellor ter esa promoción que se supón gañar un premio, e outra película como pode ser Moonlight, pois sí que o necesitado. Isto en que se traduce? Pois que ao final é visibilidade e é un recoñecemento dos compañeiros do sector, para, sobre todo un estímulo para animarte a seguir e que vas por bon camiño. E que sempre gusta, non? Sí, tamén. E para sacar proxectos adiante, no, despois de ter gañado o premio, influe, no? Porque eu, polo que teño falado con vos, estamos sempre un pouco pendentes, no? De axudas, investimentos privados, recoñecimento dos compañeiros ou do público. Entón, hai como un equilibrio aí peligroso ou difícil, non? Máis que peligroso. Sí, é difícil, é complicado, é costoso, tes que facer moito traballo, facer como un puzzle, buscar as pezas que mellor encaixen para levar o proxecto e para que teña esa puntuación mínima para conseguir, neste caso, pois axudas. Os premios sempre axudan porque ás veces sí que según que tipo de axudas tamén teñen unha valoración cuantitativa. Entón, é algo que buscamos, ademais, nese contexto. Non é que busques un premio, pero si además tes un premio, pois como produtora ou como artista, pois o director ou se eres novel, incluso, como hai estes baremos, pois sempre estás buscando levar o teu proxecto a bo porto, e iso acarrea que teñas que buscar ese tipo de cualidades e cuantificables. É así, porque, bueno, é como está montado e ao final, para seguir o camiño, necesitas tamén cumplir esas características. Unha cousa que me sorprende a min moito das producións audiovisuais é canto tempo pasa dende que xurde a idea ata que se materializa o proxecto, non? Non sei se seríamos capaces aquí nuns minutiños, porque eu recordo falando contigo en concreto, Álvaro, do proxecto de Polidíaz, non? Que vinda o tráiler outro día na vosa web. Cando me dixestes canto tempo levabades traballando nel, flipei, pero literalmente, me parece increíble. Sí, os proxectos audiovisuais é unha labor de resistencia, de paciencia e de coexistir con múltiples proxectos. O sea, non podes fiar todo, apostar todo a un número. Sempre que é algo común en todas as produtoras, penso eu, que sempre hai pois varios proxectos polos que traballas en distintas fases de desenvolvemento. Uns están sendo candidatos a desenvolver, outros están en produción, outros están en postproducción, e sempre ter ese ramillete de proxectos, sabendo que algún, ao mellor, nunca vai ver a luz. O sea, é que, de feito, o mellor son, neste caso, un pouco pesimista, pero sempre digo que de cada 10 proxectos que presentamos saenos un e medio. É a vosa realidade, non é objetivo, non é dicir... Sí, e se asumes iso xa de inicio, xa sabes que é unha traducción do traballo. O sea, cando un proxecto sae, sabes que eso é a representación de todos os que non saíron, pero que é a representación do esforzo de un traballiño que hai detrás, e que a veces dá mágoa cando non se valora, pero é parte do business, deste negocio que xa sabemos que como vai. E, mentras tanto, ter algún proxecto que si entra a caixa, porque senón a viabilidade non... Sí, incluso os proxectos que non saen non é traballo perdido, porque no proxecto, no camiño, apréndese moito,
aprendes de cousas que non hai que facer para os outros proxectos, temas burocráticos, tema de documentación, porque moitas veces vai cambiando incluso, e de repente te atopas que estás presentando unha documentación e non o podes presentar porque tes un fallo tonto, pero dis, vale, bueno, pues para o próximo proxecto xa sei que isto teño que telo cuberto. E logo a nivel artístico pues tamén, non? Porque vas como chupando ou vas enriquecendo o teu bagaje artístico, a túa impronta, e eso fai que ao final derive e que vaya hacia os proxectos que sí que vayan saindo. Entón, non para nada, non é tempo perdido, é aprendizaxe e é o camiño que seguimos todas. Entón... E logo que tamén, o que falabas agora do día a día, sí que nos facemos traballos de servicio, o sea, chamanlle service en inglés, a palabra. Todo ten que ser en inglés, no marketing, no audiovisual, hai que ter todo en inglés. Eses traballos habituais do día a día que pagan as facturas e que pagan os costes de estrutura dunha empresa. Suelen ser, grabacións, servicios de localización, servicios de montaxe de vídeo para programas de televisión para outras produtoras. O sea, ao final é unha simbiose e é unha forma de manterse tamén, e de ir producindo, porque tamén cando chegan os réditos económicos de certos proxectos, hai veces que apenas igualan o coste da inversión. Entonces estás aí no tema de, bueno, estuve 2-3 anos con este proxecto para empatar, casi que sí que hai veces que moitas veces dis, bueno, empatei económicamente, pero xa me paguei a mí mesmo o meu salario. O sea, no, o mellor non me deu para comprar un barco. Os Ferraris e eso deixámoslo para outro episodio. É unha fantasía de Hollywood. Bueno, a frase de polo amor á arte, ¿no? Sí, moitas veces te enamoras dun proxecto e dices, teño que sacalo, ¿no? Sí, como se... Sí, é así, esa frase como o primeiro mandamiento, non? E o segundo mandamiento é non poñer os cartos propios para proxectos, é o segundo mandamiento, non? Pero sí que faz tantas cousas sin cobrar, simplemente polo feito da querencia, do amor que lle tes a todo o traballo que faz, que, bueno, é algo que vai, non nos supón nada malo. O sea, estamos contentos moitas veces de facer cousas, aínda que sexa, pois, polo amor. Eu creo que é algo común a todas as profesións artísticas, que esa acompañante de paixón, sobre todo ves en os estudiantes que recibimos, sempre veñen con esa enerxía, ese impulso inicial, e anos despois ese impulso inicial eu vexo que a veces mengua, vai baixando a medida que ven a realidade e que non todo o mundo é capaz de afrontalo. Esa enerxía inicial tenche que tocar moito para que e ao mellor non todo o mundo vale, ou todo o mundo se recicla, porque non todo o mundo pode optar aos mesmos traballos. Todo o mundo, cando está o mellor estudiando, pensa en ser director, e nadie pensa en ser o mellor axudante de cámara, porque hai técnicos moi ben pagados, e hai técnicos que tamén que aman a profesión como se fosen o a cabeza visible. O sea, non é que... Ao final tamén é unha especie de selección natural, ¿no? De realmente estás aquí por algo ou non, ¿no? Eu moitas veces falaba Noelia ahora e estaba pensando, cando explico o meu traballo, eu teño unha produtora de podcast, como ben sabedes, e cando explico o meu traballo, moito traballo que non cobro no momento, porque para min son sementes, ¿no? Pois vas a un evento, non sabes o que vai xurdir, quen vas a coñecer ou quen te vai a ver, moitas cousas que fas no día a día, reunións, proxectos que ao final non rematan en nada visible, pero nunca sabes cal vai ser a semente que floreza. Certo. Entón, hai que seguir sementando para recoller, ¿no? Ir recollendo pouco a pouco, mentras eu, por exemplo, que sempre digo que eu emprendín porque me gusta ter un traballo creativo e porque tamén me gusta vivir ben, ¿no? Ten que ir un pouco as dúas cousas a xunta. Ao final estamos aquí tamén para vivir, é a nosa vida, é dicir, é a nosa nevera, o noso coche, o noso todo a nosa vida, ¿no? Está metida nestas ilusións e nestas sementes.
todo o tempo que estemos aquí é mellor pasalo facendo o que che gusta e disfrutando e nun equilibrio, está claro. Moitas veces falamos, non, e comentamos entre nós que somos felices e damos as grazas por traballar en algo que nos gusta tantísimo, que amamos e que é tan difícil e tan duro. Entón, simplemente xa polo xeito de poder estar facendo, para nós xa é un luxo, é un obxectivo conseguido. Evidentemente, hai que pagar facturas, temos que comer, hai algo que eu sempre digo, os produtores, as actrices tamén comemos, e sí que faz moitas cousas, insisto, polo amor á arte, pero o traballo ten que dignificarse e temos que traballar e cobrar como calquer outro tipo de profesión. Falábamos antes de comenzar que en Serea Teatro, ¿no?, unha das liñas de Serea Films, tendes actualmente 3 obras de teatro en cartaz. Sí, tamén estamos moi contentas porque Serea Teatro naceu, bueno, ca estrea de Sen Lingua no ano 2021, pero foi realmente a partir do ano 2022 cando empezou xa de xeito totalmente profesional. E a día de hoxe temos 3 pezas. A primeira foi Sen Lingua, que estaremos o venres 6 de maio no Auditorio de Milladoiro, aínda queda algunha entrada. 6 de marzo, perdón. 6 de marzo, perdón, aínda queda algunha entrada. O domingo 8 estaremos ca segunda peza, a luz do día en algún lugar do mundo, algunha muller, no Concello da Guarda. E a terceira peza que estreamos este ano pasado chamase As Furias de Elena Valdomar. Bueno, contamos con ter máis bolos pechados ao longo do ano tamén, que, bueno, aínda non se pode contar. E así algún proxecto que nos poidades contar no que esteades traballando? O de Poli Díaz está estreado ou como vai? O de Poli Díaz... Ui, non sei se esa pregunta foi ben acollida. Precisamente É que agora teño moito interese, porque de todo o que falamos, mailo trailer e todo... Certo. Ese proxecto é de longo percorrido. De feito, xa se comenzara a facer contactos, pois no antes da pandemia incluso, no 2018-19, logo producirse un parón, e por eso moitas veces quero decir que estes 6 anos nun proxecto non quero decir que estes todos os días nese proxecto. Afortunadamente, senón inviable total. Claro, isto é como un río, vai e ven. Pero sí que se iniciou ese proxecto dunha forma moi independente, foi medrando, foron incorporando socios, outras produtoras, unha produtora de Madrid de recoñecido prestixio, tentouse en plataformas. De feito, estás en negociacións agora con varias plataformas. Tamén recibimos moitos nons. Agora, en setembro pasado, establecemos contacto coa produtora que está facendo a longametraxe, que xa rodou a longametraxe sobre a vida de Poli Díaz, para producir un acercamento, unha posible sinerxia, pero, bueno, a día de hoxe non frutificou. É unha produción para Netflix de 7 millóns de euros, unha película de ficción. Wow. Con todo o músculo que hai detrás desas grandes produtoras que hai en Madrid. E nós, con un proxecto independente, que ainda que sí que temos, pois por fortuna, temos o apoio do boxeador do boxeador que fomos renovando de 5 en 5 anos, porque xa pasaron cada 5 anos hai que renovar os acordos porque caducan, e témolo por lo menos por 5 anos máis, temos os seus dereitos para un documental que tarde ou temprano ten que ver a luz, porque é unha historia necesaria dun personaxe que representa unha época dos 80-90 na cual houve moito cambio histórico, moito cambio pois de forma de pensar, pois é como no momento no que apenas había deportistas recoñecidos, este personaxe chegou a ser o número 1 e pola súa mala cabeza acabou caendo aos infernos. Sí, no máis alto que imaginou na súa vida ou que nin siquiera a imaginación lle daría para
para pensar o que ia conseguir o máis abaixo de todo, claro. Neste país somos especialistas tamén en entronar e en destruir, non? Sí. Bueno, pois quedamos á espera de saber cando comeza ese proxecto. E que diríades esta típica pregunta que se fai sempre, non? O mellor e o peor, non? A parte máis bonita do voso oficio e a máis difícil, os dous, Eu, bueno, pola parte da interpretación, sobre todo para min o máis bonito é estar en riba das tauas actuando, tanto no teatro como no audiovisual. Esa sempre é a parte que máis disfruto. Logo hai toda a parte que hai por detrás, tanto que traballar, non? E eso realmente quizáis é o menos agradecido porque non se ve, pero para que unha actriz ou para que un actor ou para que se faga unha película ou un documental hai tantísimo traballo por detrás, tanta xente traballando, tanta ilusión, e quizáis a parte máis non fea, non, pero a máis negativa é a pouca valoración que hai de todo ese traballo previo, porque o espectador ao final pois vai a ver unha obra de teatro, vai a ver unha película, un documental e ves o final, non? Pero realmente moi pouca xente, a xente do sector, a xente moi interesada no mundo da audiovisual ou das artes escénicas, sí que sabe todo ese traballo que hai detrás, pero o resto da xente non? E parece que non se valora tanto, e quizáis a mí sí que me gustaría que se apreciase eso tamén, non só o resultado, sino todo, sí, toda a viaxe. É descoñecemento tamén, porque moitas veces eu, por exemplo, que fago algún reel para redes sociais ou faz un podcast mismo ou este programa de radio e tal, pois a xente que o escoita a gusta, a mí non me gusta, en 3 minutos decidimos, non? Si lle damos o, non? Como romanos, non? Dediño para arriba, dediño para baixo. Pero claro, cando ti es creador, non? E eu falando con vos, pois todo ese traballo previo de documentación, de decisión, de preproducción, de grabación, de postproducción, que podríamos facer unha lista interminable, non? De tarefas, de gastos, de aprendizaxes, de estudos, de todo eso. E ao final é así, vivimos unha sociedade de moito consumo, de moi rápido, e nos guste ou non, formamos parte tamén desa sociedade, non? Sen dúbida. Nos pola nosa parte dame un pouco de mágoa, sí que esa desconexión que se está producindo agora mesmo coas artes clásicas. Digamos que ao cine está lle pasando que se lle pasou ao teatro e a outras artes que viviron xa o seu momento de esplendor. Os cines cada vez hai menos salas e os multicines teñen camiño de, non sei, toco madeira, tocamos madeira, pero non que vayan desaparecer, pero sí que se van a reducir o que son as salas. Co cambio tecnolóxico se producen continuamente cambios, e a forma de disfrutalo, de consumilo, fai que a veces non se aprecie ou non se distinga o que é a obra puramente artística de outras obras máis, iba a decir, non me sai agora o adxetivo, banales ou máis de uso corrente ou de consumo rápido. E sí que danos mágoa, sobre todo cando recibimos a alumnos ou a xente nova, falamos con eles e vemos que hai unha desconexión no bagaxe. O sea, certas obras que considerabas clásicas, que todo o mundo debería ter visto ou coñecer, tanto na literatura como no teatro, como no cine ou na música. E como que parece que antes do ano 99-2000 non hai nada. Todo é era desierto. Sí, é como que se olvidou todo. E digo, pois ao mellor temos un problema de memoria, de recordar as cousas que nos traxeron hasta aquí. Falaba neste mesmo estudo con Óscar Porral da librería Bandini, que por certo acaba de gañar un premio, felicitámolo dende aquí se nos escoita, precisamente desa cantidade, no, de obras de publicación. No seu caso falábamos de libros e da coexistencia do libro electrónico e do libro en papel, e dicía el que precisamente a cantidade non quere dicir que haxa calidade, non? Que son dous conceptos bastante diferentes, pero creo que a cantidade sí que é un problema, porque realmente parece que non che chega a vida para ver todo o que queres ver, para escoitar todo o que queres escoitar, para ler todo o que queres ler, e vamos un pouco guiados por
grandes plataformas que invirten, por grandes empresas que invirten, e ao final recibes tantos inputs que queres ver a peli esa que está en todos lados, non? Como pode ser o caso de Sirat, que está agora en todos lados, o seu director en todos lados, e bueno, pues supoño que moita xente iremos guiadas por esos impactos, non? A vela. E non dá, o tempo é finito, non temos tempo para todo. Sí, eu penso que a sobreproducción artística, falabanlo antes, eu penso que de algún xeito é positivo, non? Que haxa tanta xente creando, que haxa tanta xente escribindo e que haxa tanta xente que poda facelo, non? Que quizáis fai 50, 60 anos, pois escribir un libro estaba vetado para xente, pois quizáis con estatus económico e cultural sí, de posicionamento que unha persoa, pois o mellor un fillo dun obreiro non podía escribir un libro, non? E hoxe en día, pois que unha persoa que está na súa casa poda escribir un libro e poda editalo, a min eso me parece maravilloso. Sí que quizáis nos como consumidores, que esa palabra é terrible, pero como consumidores da cultura, non? Sí que é verdad que ás veces queres ler un libro, ou queres escoitar un podcast, ou queres ver unha película e pasas máis tempo seleccionando por este bombardeo de todo, e pasa con todo, pero bueno, pasa tamén no supermercado que vas a comprar e bueno, toleas. Entón, bueno, creo que cada un de nós temos que facer pois ese traballo e decir, bueno, pois a mí me gusta máis isto, ou prefiro optar por algo máis local e máis galego, e pois vou ler un libro dunha autora do Concello de Ames en vez de irme pois a... Ese é un pouco a idea deste programa no que estamos, coñecernos un pouco máis, no? Os habitantes do Concello de Ames, a riqueza que temos aquí, a diversidade que ás veces vivindo aquí non somos conscientes. Sí, eu sempre digo que hai os medios de comunicación especializados exercedes unha labor de peneirar os traballos que existen para decidir, pois mira, porque moitas veces inspirámonos en, pois eso, en internet, en métricas ou en medias, ou vamos a ver canto lle dan de puntuación a esta peli, merecerá a pena vela. A veces fíaste polo cartel, a veces fíaste por un nome de un actor, unha actriz que sale na peli, outras veces pensas, vale, está dirixida por tal, ese conozo. Pois ese traballo todo de poñer en visibilidade aos artistas, pois é unha labor moi de agradecer dos medios como vos, entre outros. Sí, é verdade. Elexir tamén, non? Eu estaba me lembrando agora da miña filla que fai coa súa parella, fan como... porque a vida vai moi rápido, non tes tempo casi ás veces a vivila, non? E entón eles teñen como un calendario semanal, non? Pois vamos a facer un biscoito. Outro día fixeron un concurso, non? De cada un fixe un biscoito e probaron, non? Ou vamos a ver unha peli tal, ou saímos a tal sitio tal. Entón, ás veces, de verdad que temos que pararnos e pensar un pouco porque vai isto moi rápido. Sí, vai demasiado rápido e volvendo, non, todo este tema de a sobreoferta absolutamente de todo, pois eu son moi de volver ás orixes, non? De consumir pois produtos de aquí, produtos galegos, de poñerme a cociñar e facer as orellas que levamos de toda a vida, non? En vez de facer cupcakes, que está ben, que un día podes facer cupcakes, pero que temos orellas, que temos filloas, que temos escritoras magníficas aquí en Ames, en Galicia, que temos teatro, que temos obras audiovisuais brutais, e ao final moitas veces o que queres é sentirte quizáis de algún xeito identificada, non? Pois ver unha serie que pode estar en Netflix ou pode estar en Movistar ou bueno, non sei se podo decir marcas, sí, pero si falamos si esa historia fala dunha muller de Galicia e de 40, 50 anos e que lle pasan cousas como nos poden pasar a nós, pois eu seguro que vou a ser a primeira en preferir eso que outra historia de fora. Ademais, que me parece que é máis inteligente, máis enriquecedor e que todo volve para nós. E que está moi ben valorar o de fora, pero mirar o da casiña tamén, non? Xusto acabo de chegar de Berlín, do Festival do Mercado Europeo de Cine, unha das cousas nas que inciden moito, sobre todo, é na de valorar e visibilizar as particularidades de cada pobo e de cada destaca poñer en valor todo o que ten de auténtico cada pobo
é unha das cousas máis universais que poden existir, porque ao final nos, sí que non somos tan diferentes en certas cousas como outros povos de Europa do Norte ou de Centro Europa. O sea, temos moitos hábitos comuns e moitas cousas que seguimos mantendo de sempre, tanto no ámbito familiar como nos costumes, na forma de ser. Sí, incluso de outras civilizacións e de outras épocas, non? Que creémonos que somos tan especialitos e ao final, máis ou menos, vamos sendo... Sin dúbida. Pois, por ir rematando, vamos coas dúas preguntas finais que facemos a todos os convidados e, como non, son referidas ao noso concello. Cal é o vosso lugar favorito de Ames e o vosso recordo máis especial? Lugar e recordo. Estas as máis difíciles do programa. Sabe o ben Belén, que pasou por elas? Vale, eu lugar, pois, vou non dicir, e a ver a xente que concorde comigo, que é a zona de onde está o centro de ensino Agra do Muiño, que é por onde vou adestrar casi todos os días. É unha zona super bonita, a nada que te separas da urbanización hai unha zona a zona do río, cons muiños, moitísimas árbores, estás pegado á carretera, pero de repente estás no medio do monte. Un par de veces xa me crucei con varios raposos. O sitio é espectacular e, eu, claro, son moi asidua dese sitio. E logo un dos recordos tamén foi nunha das carreiras que organiza o Concello, que foi o trail, que non me sairá agora o nome, perdón, que é dentro dun mes e non vou poder facer este ano, é o 8 de marzo, porque estarei actuando na Guarda, pero é un trail espectacular, maravilloso, super bonito e que disfrutei pois como unha cativa de 5 anos, cando xa en idades adultas. Para min o sitio que máis me impactou e que máis me chama a atención é o de Ponte Maceira, a zona que ao mellor é un clásico, pero debe ser que por ser un sitio tan bonito, acudín a rodar pois en múltiples ocasións, tanto videoclips como teasers, como partes de documentais que se fixeron aí, porque é un entorno, aparte de maravilloso, permite xogar coas épocas e podes imaginarte que estás noutra época según onde poñas a cámara. Entonces, é un entorno maravilloso. Non sei como estará agora con todas estas chuvias que estamos tendo, pero sí, é un lugar sin duda moi impactante. Eu a todo o mundo que ven á miña casa sempre os levo ali, porque me parece que é algo que temos que dar a coñecer. Nin que o fixeran como un set de rodaxe que estaba pensado aí para a vida. Sí, para nós. E o teu recordo máis especial? Algo que nos queiras compartir? Pois tal vez que foi cando vim a vivir a Milladoiro, que eu son natural de Ordes, nacido en Ordes, pero por cuestións de traballo fun caendo por a zona de influencia Negreira, Santiago, como estaba a Televisión de Galicia cerca, foi cando decidín quedarme en Milladoiro, que é un punto moi ben conectado, e dixen, mira, aquí tampouco está tan mal, estamos cerca de todos lados, entón temos de todo. Sí, e decidín sair a explorar o que era o entorno e dixen, mira, para min pareceme moi acaído, moi chulo o sitio, non que tampouco teña así unha vinculación, un impacto moi forte de decir, cheguei e tal, pero sí, ahora que o dis, ao mellor estaba predestinado a vivir aquí, porque recordo unha anécdota que sempre me contan os meus pais, de que cando tiña, non sei se 3-4 anos, chegando, estábamos en Camiño Padrón, creo que era, e paráramos en Muebles Compostela, en frente a facer pis, e eu de pequeno collera directamente, eu era de coller todo no chao, collera unha cagada dun can e iba a meter a boca, gracias a miña avoa que me evitou ese maltrato. Tal vez ese pode ser o que me marcou sin querer tiña aí grabado, unha anécdota moi divertida, sempre me contan despois, digo, mira ti, a mellor tiñas que... A típica anécdota familiar que sai en todas as comidas, non? Sí. Da que me libraron.
Bueno, Milladoiro é un sitio moi agradable para vivir porque a min o que me dá é familiaridade, non? A sensación de vivir nun barrio, coñecer o panadeiro, non? A persoa que lle mercas o pan, o fruteiro, non sei que, ou que che digan, xa viu o teu fillo a mercar o pan, non? Eu que sei, é moi agradable coñecer as rúas, coñecer os camareiros cando vas a tomar algo, pois ir ao coworking, que é un pouco o noso punto de encontro, non? Pois algún viernes levar ali unha larpeiriña, xuntármonos a partillar, a min esa parte de vivir nun barrio, no? De coñecer o veciño, de tal, eso gústame moito e creo que criar os fillos nun ambiente así tan familiar e tan agradable é un valor, dende logo, polo menos para min. Bueno, pois moitas gracias por vir neste día, moitas gracias Noelia, moitas gracias Álvaro, moitas gracias a Belén que está hoxe os mandos, a AME Radio e o Concello por facer posible este espazo e por suposto gracias a ti que nos estás escoitando. Vémonos en 2 semanas. Grazas.